de este foro con Anxo Lorenzo, que, como sabedes e como ven no programa, vai falar sobre a sociolingüística de Galicia. Anxo Lorenzo, conocédelo todos bastante ben, profesor titular da Universidade de Vigo da área de Filoloxía Galega, director do departamento neste momento. Bueno, un home activo, colabora co Consello da Cultura, en algún momento tamén ca Xunta de Galicia, foi tamén o responsable da área de normalización da universidade, fixou unhas tarefas tamén de dirección no anterior rectorado. As súas publicacións, bueno, son moitas, centradas basicamente na sociolingüística, tamén política lingüística. Bueno, non penso que teña que dicir moito máis, vou dar a palabra e comezamos así. Moi ben, moitas grazas, Jocan. Bos días. Quero empezar agradecendo o Consello o convite para estar aquí neste foro sobre lingua e diversidade. Moi especialmente quero agradecerles a confianza depositada, non? Para poder tratar e traballar aquí o tema, un tema sumamente ambicioso, como podedes ver no título, a sociolingüística de Galicia. Non vos preocupedes, non vou falar da sociolingüística de Galicia, porque non estaríamos aquí todo o día. Voume centrar en un par de aspectos concretos que despois pasaría a comentar. Pero, ademais de agradecerlle o Consello ao convite, e ademais o convite para tratar un tema que evidentemente que me gusta, pero que ao mesmo tempo sabemos perfectamente que habría máis persoas para poder tratarlo aquí, para poder tratarlo neste foro, tamén quero de alguna forma recoñecer o traballo destes 25 anos do Consello da Cultura, que este ano se celebra, 25 anos de moitísima actividade, sobre todo en determinados momentos da historia. Esta casa, esta institución, desempeñou un papel tremendamente importante no fomento de encontros, de debates e de creación de opinión e de conhecemento respecto a moitísimos temas culturais, entre eles, evidentemente, tamén os lingüísticos, en certos momentos onde discutir, traballar, facer postas en común respecto da cuestión lingüística, pois era case un asunto de un tabú, non? Seguindo con esta introducción, quero facer constar que conste aquí que este traballo está dedicado á memoria de Xan Bouzada, é dicir, o traballo que presento aquí, que nos deixou o mes pasado, porque evidentemente con Xan Bouzada tive unha relación bastante intensa, pero unha dereda intelectual de principio a fin, non? Fixemos moitos traballos xuntos, fixemos moitas lecturas, moitas críticas, os aspectos que cada un de nos mantiña, e eu desde logo o primeiro traballo que fixen de sociolingüística galega foi con ele no ano 90, publicado por certo na revista Grial, e a partir de aí tivemos unha intensa colaboración en certos momentos das nosas trayectorias investigadoras, que evidentemente ían por caminos un pouco diferentes, non? Quería tamén pedirles desculpas aos retrucantes polo pouco tempo que lles dei para facer a preparación do retruque. A organización marcara como data límite de entrega dos orixinais, creo recordar, o 2 de maio, e eu entreguei no 4 de xuño, é dicir, hai 10 días ou 12 días, co cal, bueno, son máis de 20 páxinas, entón eu pídolles desculpas a Gabriela e a Johanes por esta... Non foi a propósito, non foi para que non... lese de seu traballo, é dicir, que non era esa idea, a idea era outra, pero un, en fin, intenta organizarse, pero non sempre pode facer, non? Como dicía ao principio, a sociolingüística de Galicia é o título que figura no programa e que figura, evidentemente, na presentación, pero este non foi o título que a organización me deu no seu momento, alá por non recordo que mes, cando me falou de facer este, de preparar este relatorio. Isto, en principio, tampouco ten demasiada importancia, pero sí que quero, con esta referencia, xa empezar a introducir o que é o obxecto do relatorio de hoxe. O título que me suxeriron ao principio os organizadores foi un título en forma de pregunta, e a pregunta era:
decir, o título era unha pregunta. Cabe ainda unha interpretación orixinal da situación sociolingüística de Galicia? Ese foi un título fácil, por outra banda, tampouco era demasiado complicado. Cabe ainda unha interpretación orixinal da situación sociolingüística de Galicia? Eu empecé a elaborar o texto a partir da resposta a esta pregunta. Evidentemente, a medida que fui organizando o texto e ia construindo o relatorio, pues, o que empecé a facer foi un intento de descripción, análise, o máis pormenorizada posible, sobre a situación sociolingüística concreta da lingua galega, tanto desde unha perspectiva diacrónica como sincrónica, e atendendo a diferentes cuestións que influían de forma máis ou menos directa sobre esa situación sociolingüística, entre eses aspectos, a cuestión da política lingüística e da planificación. É dicir, esa parte que xa se tratou no relatorio de onte de Xaime Subiela, é dicir, iso que tamén denominamos, desde outro punto de vista terminolóxico, a glotopolítica. Entón, como esa resposta á pregunta inicial xa me foi permitindo ir centrando un pouco máis o contido desta intervención, ao final o que presento aquí é un repaso polo que aconteceu neste período contemporáneo de evolución da situación sociolingüística da lingua galega, estes 30 anos do ano 78 aproximadamente ata o momento actual. Cal foi ese cambio, cal foi esa evolución e o porqué de algunhas situacións que os atopamos e tamén o porqué, ás veces, de algúns dos debates que os temos respecto da situación sociolingüística respecto á lingua galega. Os 4 puntos que preparei na versión impresa, é dicir, no texto impreso, que non vou poder tratar en profundidade aquí, evidentemente, porque non hai tempo e porque, ademais, non quero que pase o que onte sucedeu de pouco tempo para o debate final con todos vós e con todas vós, sobre todo porque hoxe non temos a marxe de horas que tiñamos onte porque fallou unha das relatoras. Son estes 4. Por unha banda, o punto de partida sociolingüístico, é dicir, ese momento, ese principio da transición democrática, ese remate do franquismo, é dicir, cal era a situación sociolingüística da lingua galega nese momento e como se interpretou, porque eu creo que, como veremos despois, moitos dos aspectos que hoxe podemos ter en conta desta situación estaban xa presentes nese momento, final dos anos 70, e ademais mal diagnosticados naquel momento. En segundo lugar, a institucionalización do idioma galego e a política lingüística en Galicia. Disto vou falar moi pouco porque entendo que onte, na sesión de glotopolítica, foron xa comentados moitos destes aspectos que están aquí, simplemente comentaré un par deles. O terceiro aspecto, a situación sociolingüística actual e a evolución recente, apenas vou tratar nada desta cuestión por falta de tempo, apuntarei só un par de detalles, e finalmente unha síntese, que tamén unha síntese en forma de pregunta, cara onde pode caminar o futuro da lingua galega. Ben, sen máis preámbulos, vou comentar dúas hipóteses de traballo que, en fin, dúas hipóteses de traballo sobre esa situación sociolingüística da lingua galega, unha sobre a situación sociolingüística e outra sobre os efectos que tivo a institucionalización e a acción política planificada que se pon en marcha a partir do comezo dos anos 80 para a revitalización, para a recuperación da lingua galega. Ben, con respecto á situación sociolingüística da lingua galega, a primeira constatación, se queredes, en vez de hipótese de traballo, é que esa situación sociolingüística non mudou significativamente nestes 30 anos, non mudou significativamente nin con respecto ao que pasaba antes nin con respecto ao que temos agora, e esa non modificación débese, en primer lugar, porque seguiu en marcha o proceso de sustitución social do galego polo castelán, ese proceso que comezara no século XIX, e ademais non muda significativamente porque tamén observamos algúns cambios que son netamente favorables para a lingua galega. Sobre isto volverei despois, evidentemente. E segunda cuestión, sobre os efectos da política lingüística institucional, tivo un alcance moi limitado no tocante ao éxito disto que denominamos o proceso de normalización lingüística. É dicir, que todo o despregue normativo, todo o despregue de política lingüística feito ata agora, tivo un alcance realmente moi limitado sobre ese proceso de normalización lingüística. Por que?
¿Por qué creo que se pueden, cómo se pueden argumentar estas dúas hipóteses? Es decir, esta hipótese sobre a continuación do avance do proceso de sustitución, con certos cambios favorables, evidentemente, a lingua galega, e, por outra banda, unha política lingüística de alcance limitado, por tres aspectos principais. En primeiro lugar, porque desde o principio se fixo unha interpretación absolutamente errónea da situación sociolingüística de partida, da situación sociolingüística que existía na Galicia de finais dos anos 70. Unha interpretación errónea desa situación sociolingüística, intencionada ou non. Sobre isto volveré despois. En segundo lugar, porque as ideoloxías lingüísticas dos gobernantes, é dicir, as ideoloxías lingüísticas das persoas e dos grupos políticos responsabilidade de goberno durante estes anos, fundamentalmente nese período desde ano 81 ata ano 2005, eran ideoloxías lingüísticas cunha enorme limitación con aspectos obxectivos de recuperación da lingua galega. Pero tamén hai un terceiro aspecto, unha terceira causa, desde o meu punto de vista, que despois tamén comentarei brevemente, que hai posibilidade de que calquera política lingüística do tipo que sexa, nun contexto democrático, produza resultados que podemos considerar milagres. Na miña opinión, como volverei sobre isto despois, houve un exceso de optimismo a finais dos anos 70 sobre as posibilidades de que esa acción lingüística planificada producise cambios sociolingüísticos que, de forma esperable, iban ir moito máis alá da situación, da realidade humana e da realidade social da Galicia de finais dos anos 70 e da realidade sociolingüística da Galicia de finais dos anos 70, como agora comentarei, non? Claro, para mí as dúas hipóteses iniciais están absolutamente relacionadas, porque se queredes incluso como unha terceira hipótese a engadir as dúas anteriores, é dicir, situación sociolingüística que non muda significativamente, e segunda hipótese a da política lingüística institucional de alcance limitado. Como están relacionadas estes dous aspectos, eu engadiría, se queredes, unha terceira hipótese de traballo, non? A vitalidade da lingua galega, tanto a nivel social como, por suposto, a nivel institucional, no ano 1978, é dicir, nese momento cero de análise desta visión diacrónica da situación sociolingüística do galego, era moito máis negativa do que se valorou naquel momento. É dicir, era unha situación sociolingüística moito máis grave e moito máis negativa para esa vitalidade, para esa saúde social da lingua galega, do que naquel momento se diagnosticou e do que naquel momento se valorou por parte dos diferentes actores sociais, políticos e, por suposto, por parte das persoas dedicadas á investigación sobre este tipo de cuestións. Desde o meu punto de vista, visto con este enfoque, resulta explicable, incluso creo que bastante ben explicable, o porqué calquera obxectivo de recuperación lingüística, de recuperación da lingua galega e de recuperación da súa vitalidade social, tendo en conta ese punto de partida tremendamente negativo, eran obxectivos de recuperación prácticamente imposibles de conseguir. É dicir, con esa situación de partida mal diagnosticada ou non diagnosticada, conseguir obxectivos de recuperación enormemente ambiciosos era simplemente imposible. Vou pasar entón ao primeiro aspecto, o punto de partida sociolingüístico, que eu denomino o non existente ou inexistente ano cero da lingua galega. Este momento, é dicir, este remate do franquismo, o comezo da transición democrática, non foi un punto de aparte na historia social da lingua galega, non foi o ano cero. É dicir, esta interpretación, esta perspectiva resultanos desde a perspectiva actual absolutamente imposible de argumentar. Para empezar, non podía ser o punto cero da historia do galego, porque o proceso de sustitución xa estaba en marcha, é dicir, o galego nos finais dos anos 70 está nun tren en marcha, é dicir, un tren que non parara o seu camiño, é dicir, que estaba en marcha, que proviña fundamentalmente dos cambios producidos comezar ese proceso sustitutorio no século XIX. Ademais,
viña ou ese tren viña dun período de 40 anos de represión franquista, período de represión que eu creo que non tivo que ver no inicio do proceso de sustitución, pero sí tivo que ver en a invisibilización e nas consecuencias desa prohibición de facto da presenza pública, da presenza escrita, da presenza xeral da lingua galega. E unha máis, nos anos 70 e tamén nos anos 80 asistimos en Galicia, igual que no resto de España, a un conxunto enorme e profundo de cambios socioeconómicos, de cambios demográficos e de cambios culturais, un proceso de modernización intensísimo. Bueno, no caso de Galicia non foi intensísimo, foi simplemente un proceso, non foi intenso, pero foi, en definitiva, un proceso. E, polo tanto, se ven, desde a miña perspectiva, o proceso de sustitución xa estaba en marcha, proceso sumamente lento, desde o século XIX, neste período dos anos 60 e 70, acelérase o proceso de sustitución dunha forma considerable. É dicir, que, polo tanto, non podemos entender o remate, o inicio da xeira democrática, o inicio do proceso autonómico, como un punto cero totalmente descontextualizado dunha historia, ademais dun proceso de sustitución que estaba xa lanzado. Eu creo que a situación sociolingüística neste contexto da lingua galega a final dos anos 70 era enormemente grave e enormemente negativa para a súa vitalidade, non? Era máis negativa do que se sabía, porque evidentemente naquela época había poucos datos empíricos, había poucos datos fiables, había sobre todo moitas observacións, había moita intuición, non había datos, había intuicións fundamentalmente, non? Tamén é certo que era máis negativa do que se quería saber seguramente desde os poderes públicos, concretamente desde o goberno da Xunta de Galicia naquela altura, non? Pero tamén seguramente era moito máis grave do que se estaba disposto a asumir por parte dos sectores sociais e políticos máis comprometidos coa lingua. En parte, eu creo que isto é explicable polo entusiasmo dunha situación nova, é dicir, dun momento en que non se partía de cero, pero sí que había institucións novas, había unha nova xeira política, había expectativas novas de cambio a todos os niveis, e polo tanto se cabra, pues, tamén houve un exceso de entusiasmo con respecto as posibilidades de cambio por parte destes sectores sociais máis comprometidos coa lingua galega, non? Ben, para mí, neste diagnóstico da gravidade da situación do galego no final dos anos 70, hai, o aspecto fundamental é o que ten que ver con unha vitalidade social deficiente da lingua galega, por suposto, non a vitalidade institucional naquel momento, isto é algo lóxico, pero no que quero poner aquí o foco é na deficiente vitalidade social da lingua galega. É un, vinculado evidentemente con isto, un desprestixio social enorme. Comentábase antes nunha das sesións que efectivamente o prestixio social non é, ou deixábase máis ben caer, máis que comentar, que o prestixio social non é un aspecto, non é o único aspecto importante, non, de cara ao mantemento ou a recuperación dunha lingua, non, senón que tamén hai outros prestixios encubertos, máis emotivos, máis expresivos, que son importantes, evidentemente, e o galego tivo sobreviviu, digamos, en parte grazas ao mantenimento dese tipo de prestixios encubertos, dese tipo de prestixios máis vinculados con elementos de solidaridade, de expresividade, non, presentes na lingua galega. Ahora, está claro que iso é importante, pero tamén moi importante, fundamental, é a noción de prestixio social. O galego non pintaba absolutamente nada nos procesos de avance e de promoción social e de promoción económica, non? É dicir, que unha lingua absolutamente fora deste marco de prestixios na utilización da lingua, non? Na utilización das linguas. Os dous aspectos que explican, ao meu ver, esta falta de vitalidade, este desprestixio generalizado a nivel social da lingua galega, serían, e tamén están íntimamente relacionados, por unha banda, o perfil socioeconómico e sociodemográfico dese colectivo que denominamos os galegofalantes, é dicir, todas as características, todos os trazos característicos definitorios do colectivo dos galegofalantes eran todos trazos negativos, algúns deles, ademais, profundamente negativos.
E, por outra banda, o segundo aspecto fundamental sería ese profundo estigma sociolingüístico que, desde hai séculos, tamén, fundamentalmente, do século XIX, comeza a construirse alrededor do idioma e alrededor dos seus usuarios. É dicir, perfil sociodemográfico e socioeconómico negativo e estigma, profundo estigma sociolingüístico. O primeiro aspecto, estes trazos negativos vinculados cos galegofalantes, é dicir, con este colectivo, co colectivo dos galegofalantes, ven de atrás, pero tamén se comentou, tamén o comentou onte algo en alguna medida Xaime Subiela na súa intervención. O aspecto fundamental para min desta menos valoración, desta estigmatización do colectivo dos galegofalantes, nace cando no século XIX en Galicia, dunha forma incipiente, pouco a pouco, entra o proceso de modernización, o proceso de cambio institucional, económico, etc. no século XIX, e cando comeza de feito o iso que chamamos a mobilidade social. Ata ese momento non había mobilidade social, mobilidade xeográfica, ademais tamén directamente vinculado, e entón aí comeza un proceso de asignación de valores diferenciados, de valores, en algúns casos, abertamente diversentes entre a lingua galega e o castelán. Esa mobilidade social, esa mobilidade xeográfica empeza a producir ese tipo de valoracións, de percepcións sociais diversentes, onde o galego desempeña un papel claro de variedade estigmatizada e, en cambio, o castelán comeza a adoptar ese roles de variedade pragmática, ubicua, positiva para o ascenso social, etc. Ademais, este tipo de valoracións foron interiorizadas non só foron interiorizadas polos propios galegofalantes, alimentadas, en dúbida, polo colectivo pequeno daquela, estou pensando evidentemente no século XIX, dos castelanfalantes urbanos, dos urbanícolas decimonónicos, que evidentemente tamén empezan a facer valer ese código, ese castelán que eles tiñan como variedade habitual, non? Neste sentido, na diapositiva tedes unha referencia dun traballo de Pérez Vilariño, sociólogo, como sabedes, catedrático de Sociología da Universidade de Santiago, que xa no ano 77 publicaba un libro, un folleto, realmente un libro moi breve, moi pequeno, sobre a lingua e a discriminación escolar en Galicia, e no ano, nesta parte, a final dos anos 70, falaba do galego como unha lingua sen salario, non? É dicir, unha lingua que se falaba, que tiña un uso social importante, pero que non tiña recompensa en forma de salario, é dicir, unha lingua que en termos económicos pues non ten valor, digamos que sería unha lingua de moito uso, pero en termos de moedas sería unha lingua con billetes falsos, é dicir, que non tiña realmente salario, ¿no? Incluso o propio Vilariño, neste mesmo libro, máis adiante, cando facía referencia ás necesidades de recuperación, de revitalización da lingua galega, dicía que os poderes públicos galegos deberían focalizar a súa atención en converter a lingua galega nunha lingua que tivese remuneración, ¿no? Es decir, que fose unha lingua realmente con remuneración económica, ¿no? Outro aspecto deste perfil sociodemográfico, socioeconómico negativo dos galegofalantes é a cuestión das cidades e o rol que desempeñou o proceso de urbanización en todo este proceso, ¿no? Aspecto tamén, decir, a castelanización relativamente recente das cidades tamén xogou e desempeñou un papel de contrario aos intereses e deslogo as expectativas dos galegofalantes, non? Hai un aspecto no que non vou entrar, que sería pero que tamén entra dentro desta vitalidade negativa da lingua galega, que as diferenzas sociolingüísticas territoriais que existían a fin dos anos 70 e que eran postas de manifesto dunha forma, na miña opinión, sen darlle o papel e darlle a importancia que tiña, ¿no? O galego a fin dos anos 70 era un xigante demográfico, é dicir, tiña unha extensión demográfica enorme, pero
esa extensión demográfica enorme estaba baseada na prevalencia do galego rural, é dicir, do galego nos ámbitos rurais, é dicir, que esa prevalencia do galego baseábase na súa ruralidade. De maneira que non se fixo unha interpretación, na miña opinión, axeitada das enormes diferenzas que estaban existindo entre esa enorme vitalidade ruralita dos ámbitos rurais e unha vangarda xa importante do proceso do sustitutorio e do abandono do galego e a menos valoración do galego no ámbito das cidades, non? Daba a impresión de que a marea rural galegófona, a pouco que lle desemos un empurrón en forma de política lingüística, ia, é dicir, esa enorme marea, repito, galegófona rural, ia poder ocupar ou ia poder chegar a eses enclaves urbanos onde sí que se percibía unha maior utilización da lingua castelán, do castelán. Interpretación que, evidentemente, eu creo que era xa en aquel momento pouco realista e moi pouco matizada sobre as tendencias sociolóxicas e as tendencias socioeconómicas, non? Ben, outros aspectos para comentar desta falta de vitalidade da lingua galega. Un aspecto que segue estando presente hoxe na situación sociolingüística de Galicia hoxe, e que, por suposto, nesa época tamén, no final dos anos 70, estaba presente, era que o galego funcionaba fundamentalmente como unha lingua de uso privado. Onte tamén se fixo unha referencia a isto, esta idea do galego como lingua privada e o castelán como lingua pública, es decir, este esquema clásico da diglosia, estaba claramente presente. Evidentemente, se hoxe notamos, e se hoxe temos datos e temos porcentaxes que nos permiten ir nesta dirección, na situación sociolingüística hoxe, por suposto, naquela altura tamén. E, por suposto, nesta idea de lingua de uso, en fin, máis ben de pouco alcance, pues tamén explicaría o predominio dos usos orais sobre os usos escritos, cousa que hoxe tamén segue pasando. Como non me vai dar tempo a dicir no seu momento, hoxe, cos datos da última enquisa do IGE, en Galicia só utilizan a lingua galega na escrita o 15% ou 14% da poboación. Só utiliza de forma habitual a lingua galega na escrita o 14% da poboación. Ben, outro aspecto importante é o divorcio histórico entre as elites sociais e as elites económicas de Galicia, que se mantén constante ao longo da historia e tamén nese período do inicio da xeira democrática, non? É un aspecto que tampouco me parece o menos importante, ni moito menos, é ese papel secundario que ocupa a lingua galega, na preocupación sobre a lingua galega, nas elites sociais, nas elites económicas, nos gobernantes, pero tamén na sociedade galega en xeral. Evidentemente, hai unha minoría moi comprometida cultural e políticamente. Había esa minoría, eses grupos preocupados nos anos 70, nos anos 60 e tamén agora, evidentemente, pero hai que entender esta capacidade de movilización alrededor da lingua galega como un aspecto bastante minoritario no panorama sociopolítico económico de Galicia. Esa maioría silenciosa da sociedade galega e boa parte dos grupos de opinión e dos grupos sociais que crean estado de opinión en Galicia e que lideran certos procesos sociais e económicos viven o tema da lingua como algo absolutamente secundario, como algo, como diría o sociolingüista Smolich, como algo que non pertence ao núcleo central da comunidade, non? Ben, vou pasar moi brevemente a comentar algúns aspectos da institucionalización. Comentaba unha das hipóteses ao principio que os efectos da institucionalización e da acción política planificada tiveron un alcance limitado, pero tiveron alcance, é dicir, houbo política lingüística e houbo acción lingüística planificada por parte dos gobernos da Xunta de Galicia e por parte fundamentalmente por parte da Xunta de Galicia. Tiveron un alcance limitado e, na miña opinión, ese alcance, como vos comentaba antes, volvo a lembrar o que dixen o principio na introducción, por esa interpretación errónea da situación sociolingüística de partida, que era moito máis grave e negativa, polas limitacións inherentes ás ideoloxías lingüísticas, en terceiro lugar, porque non pode haber milagres na política lingüística.
O primeiro aspecto, xa o comentei antes, é dicir, esa situación sociolingüística de partida moito máis negativa para a vitalidade do galego do que se diagnosticou no seu momento, do que se quiso dar no seu momento. Con respecto ás ideoloxías lingüísticas dos gobernantes, tamén, co cal, hoxe xa non comento nada, porque onte xa se fixo referencia a isto. Non se falou, de feito, onte non saiu o sintagma bilingüismo harmónico, cousa que é bastante infrecuente cando falamos de política lingüística, de glotopolítica en Galicia. Eu sí que o comento, por si acaso, pero en todo caso, onte sen mencionar o concepto de bilingüismo harmónico, sí que se traballou esta idea clara dunha ideoloxía lingüística por parte dos gobernantes nese período 81-2005, onde o galego, o proceso de recuperación do galego, non debía producir conflictividade lingüística ninguna, nin lingüística, nin social, non? Por tanto, en fin, esta é unha das bases, non a única, pero unha das bases desta idea do bilingüismo harmónico, desta ideoloxía planificadora ou desta ideoloxía lingüística, pero tamén, na miña opinión, tamén debemos pensar en que houve unha interpretación interesada en termos de excesivo optimismo por parte dos gobernantes sobre esa realidade sociolingüística de partida. Unha interpretación evidentemente interesada, incluso ás veces caricaturizada por eles mesmos cando estes gobernantes en algún momento dicían que o problema do galego era simplemente un problema de competencia lingüística, por exemplo, é dicir, que o tema era simplemente aprender a variedade estándar, ou que o galego pues, era un problema un pouco de autoestima que se podía solventar con algún tipo de campaña máis ou menos xeral para solucionar o problema e punto, non? É dicir, que efectivamente aí houve unha interpretación errónea e claramente intencional, non? Ben, quero determe un pouquiño, tamén con certa brevidade, pero quero de un pouquiño no de que a política lingüística é imposible que produza milagres, resultados milagreiros. Eu creo que en parte debido ao, en fin, dentro da planificación lingüística, da política lingüística, chegounos, non xa desde estes anos 80, por unha banda esa hipótese ese marco da normalización lingüística, este concepto xerado na sociolingüística en Cataluña, fundamentalmente pensado para o caso do catalán e de outras linguas históricas cunha certa fortaleza histórica ao longo da historia, e en parte tamén debido a esa segundo modelo da planificación lingüística, que era ese enfoque tecnocrático do language planning inicial, onde parecía que o político, o lingüista, o especialista era capaz desde o seu despacho, desde o seu laboratorio, xa incluso sen pisar a rúa, de propoñer calquera tipo de cambio, e a sociedade case como a borregos ia consumir esa innovación, ese producto novo que o planificador, o político, o especialista, pues, ben presentado, pues, lle puña na mesa para producir un determinado cambio lingüístico ou cambio social, non? Ben, eu creo que isto, non sei se naquele momento tiña algún sentido, pero evidentemente, visto en perspectiva, resulta algo absolutamente imposible de defender, non? Onte falaba Subiela precisamente dos límites da enxeñería social, e efectivamente eu creo que iso é un pouco a idea que eu quería transmitir aquí sen tanta concreción terminolóxica como facía Subiela onte, non? Eu creo que non, é dicir, as transformacións sociolingüísticas que se poden facer desde a planificación lingüística son limitadas, eran limitadas, son limitadas hoxe. Introducir cambios, ademais, que vayan máis alá das tendencias presentes na sociedade. En un texto utilizo o concepto de cultura lingüística, pero, bueno, tampouco pode ser calquera. É dicir, unha sociedade ten as súas características, ten unha realidade que evidentemente se pode cambiar, que podemos inducir cambios, pero unha realidade que ten unhas determinadas tendencias, ten unha determinada situación, e por suposto que non podemos pretender cambiar esa realidade, cambiar, ir en contra das tendencias que están en esa sociedade sen ningún tipo de pensando que podemos facer calquera tipo de cousa, non? Entón, nese sentido, aquí introdúcese, pues, evidentemente, unha reflexión, ou debe introducirse unha reflexión sobre esa relación entre, que tamén se fixonte,
está ben falar o segundo día, porque así hai moitos temas que xa están vistos, esa relación entre a acción lingüística desde o poder, ou a acción lingüística institucional, institucionalizada, e a sociedade civil, as súas tendencias e como se poden vincular eses dous universos que, evidentemente, dito así, parece que están en planetas diferentes, pero que, evidentemente, non están en planetas tan diferentes, non? Senón que teñen moitísimos puntos de conexión. Non? Ben, respecto á situación sociolingüística actual e a evolución recente, vou ben de tempo, non? No texto están tratadas con diferente extensión estes aspectos que evidentemente non vou falar deles agora por falta de tempo, pero que na versión escrita sí que coidaba que debían estar para justificar todo o que en fin, para justificar este relatorio. Só vou comentar dúas cousas moi brevemente. A lingua galega segue mostrándose unha elevada extensión demográfica se tomamos como referencia o conxunto da poboación de Galicia. Isto é innegable e isto segue sendo un aspecto forte da situación sociolingüística actual, non? Seguimos tendo unha enorme sorte en este sentido porque o proceso de sustitución da lingua galega segue sendo un proceso que segue en marcha, evidentemente, sumamente lento, non? É dicir, realmente é un aspecto que nos está salvando de outro tipo de problemas maiores, non? Agora ben, esa extensión, elevada extensión demográfica, hai que, como ben sabéis, relativizala utilizando diferentes tipos de indicadores e diferentes tipos de elementos, non? Sobre todo, aqueles que teñen que ver precisamente co feito dunha vitalidade socioeconómica da lingua galega, unha vitalidade eficiente. A presenza hoxe do galego na poboación urbana, sobre todo na poboación máis nova, educada e de nivel socioeconómico medio elevado, é moi escasa. Por lo tanto, temos un reforzo deses trazos negativos que forman parte da nosa paisaxe sociolingüística desde hai bastantes anos, non? E como dicía antes, o uso escrito da lingua galega é enormemente baixo, é un uso escrito que segue reforzando esa idea tradicional do galego como lingua só de uso oral e sobre todo de uso oral fundamentalmente certo tipo de ámbitos, non? Pero tamén é certo que detectamos unha leve recuperación do galego como lingua de uso habitual por parte de sectores poboacionais que teñen o castelán como lingua inicial e que se decantan pues, por facer un maior uso da lingua galega, un uso maior do que utilizan o castelán, non? Isto que podemos denominar cambio lingüístico inverso segue sen ter unha visibilidade cuantitativa, é dicir, seguimos en ver ese proceso en datos, en porcentaxes, non? É dicir, segue sen ter unha visibilidade cuantitativa, pero se este proceso de cambio lingüístico inverso máis favorable para o galego parece que se está concretando sobre todo na xuventude urbana, en certos sectores da xuventude urbana e universitaria, daríalle o proceso, a este microproceso, un valor cualitativo fora de calquera tipo de dúbida, non? Inda que non teña aínda presenza cuantitativa nos datos sociolingüísticos, non? Ben, e outro aspecto que quería tocar moi brevemente é o das actitudes lingüísticas, non? Que era o das actitudes, discursos e ideoloxías lingüísticas. O estudo, o análise das actitudes lingüísticas en Galicia está, creo, bastante ben desenvolvido. Temos, creo que unha imaxe, unha radiografía en profundidade desa situación e o que sabemos é que, por unha banda, esas actitudes lingüísticas explícitas respecto á lingua galega melloraron considerablemente, pero, ao mesmo tempo, as actitudes lingüísticas implícitas, ese discurso valorativo que forma parte da conformación de identidade individual dos individuos, segue mostrando problemas moi importantes, problemas de valoración negativa respecto á lingua galega, que volven outra vez conectarnos con ese estigma sociolingüístico, con esa identidade negativa que tamén se traballaba, que tamén se comentaba onte, presente, xa desde moitos anos, na situación de vitalidade, de falta de vitalidade da lingua galega, non?
Pero además, con respecto a actitudes lingüísticas, cuando falamos de ideoloxías, actitudes e discursos, pues obviamente hay que actualizar a cuestión dos discursos lingüísticos, sobre todo en un momento actual, en un momento que, como ben sabedes, hai un enorme debate sobre todo tipo de cuestións de política lingüística e de cal debe ser o papel da lingua galega, o castelán e do discurso do plurilingüismo, ¿no? Entón, para isto traía aquí unha tipoloxía que presentaba hai un par de anos Xosé Luís Regueira, nun volume editado por Cabatec, por Johannes, por certo, onde el introducía pues, a existencia de cinco discursos lingüísticos, o discurso do monolingüismo en castelán, e despois discursos que valoraban, que introducían en diferente medida, a promoción da lingua galega, non? Es decir, discursos, por lo tanto, favorables a unha certa presenza da lingua galega na sociedade. El distinguía entre un discurso que chamaba de bilingüismo, co galego en posición dominada, que sería basicamente o discurso detrás do PP, do bilingüismo armónico, e tamén do Partido Socialista na época do vazquismo, nesa ideoloxía do vazquismo, ¿no? Paco Vázquez, quero dicir. Despois, unha ideoloxía sería o monolingüismo en galego, unha ideoloxía, un discurso lingüístico hexemónico, por lo menos ata agora, no discurso do nacionalismo galego, ese discurso que máis conecta coa normalización lingüística. O monolingüismo en galego-portugués, este discurso dos movimentos reintegracionistas, onde o que se pretende non é o monolingüismo en galego, senón en diferentes variedades próximas, máis ou menos o portugués. E, finalmente, o discurso do plurilingüismo, un discurso en formación, en creación, en recreación, con moitísimas dúbidas ainda de cal pode ser o alcance e a concreción, pero un discurso que empeza a estar presente no debate mediático, en elaboración por parte de diferentes actores políticos e de actores sociais, ¿no? Ben, como xa o tempo remata, non quería deixar pasar esta ocasión de tocar a cuestión da sociolingüística en Galicia, da lingua galega, sen mollarme un pouco e sen facer algún tipo de proposta. Onte houve varias propostas, pois eu tamén vou facer a miña. Bueno, non é a miña, é que simplemente indicar por onde creo que se pode camiñar de cara ao futuro da lingua galega. Bueno, para empezar, tamén tivemos outra ocasión de visibilizar isto, discursos optimistas e pesimistas respecto á lingua galega. Curiosamente, ou non tan curiosamente, unha mesma realidade permite construir discursos de diferente dirección, incluso en posición radicalmente opostas. Pois, por poñer simplemente dous exemplos, collede o libro de Sarille, ou collede, por exemplo, algunha declaración de Carlos Callón, a unha das últimas, o galego está no seu peor momento da historia, por exemplo, o Sarille con ese discurso tremendamente crítico e pesimista sobre o futuro do galego, e poñede no outro lado da balanza, por exemplo, o diagnóstico do Plan Xeral de Normalización do 2004, por exemplo, ese diagnóstico inicial, onde parece que o galego vai xa non no tren cara un futuro moi esplendoroso, senón no ave directamente, xa non no tren, senón no ave, non? Por tanto, esta mesma realidade está permitindo construir diferentes tipos de discursos, en definitiva, ser máis ou menos optimista ou pesimista é un discurso tamén. Entón, eu quero centrarme en dous aspectos de cara ao futuro, que sería que aspectos concretos poden estar, bueno, concretos dentro do que podemos concretar aquí, evidentemente, non esperedes unha lista de medidas, para iso está o plan xeral, que aspectos deberían estar na base do proceso de recuperación e, en segundo lugar, como se poden implementar e xestionar eses aspectos, non? Ben, seguindo, evidentemente, co discurso, coa línea discursiva que seguen aquí, o aspecto fundamental para mim do proceso recuperador ten que ser a fortalar o prestixio social da lingua galega e dos grupos galegófonos. Esta idea de empoderamento, a mesa xa que temos neoloxismos como retrucante, pois podemos crear xa un novo termo en galego, empoderamento. É dicir, temos que avanzar na visibilización do galego como unha lingua con poder social. É dicir, con poder social, con poder económico. Esa é a base, para min, da consecución para a lingua dun prestixo social sólido que lle permita ter garantías de futuro, non? Alguns aspectos deste proceso de empoderamento, eu creo que é absolutamente necesario ver como se pode
como podemos manter os grupos galegofalantes actuais, é dicir, non podemos seguir perdendo ese colchón de galegofalantes habituais que temos, e ademais temos que intentar garantir unha porcentaxe alta de reproducción lingüística, de reproducción lingüística familiar. O segundo aspecto é o dos neofalantes. O futuro da lingua galega, tal como esta situación, é, foi e é, segue sendo, os neofalantes. Sobre isto habría moito que falar, habría moitos aspectos que tratar, sobre todo un dos aspectos para tratar no caso dos galegofalantes sería as repercusións lingüísticas que isto vai ter sobre o futuro do galego como variedade lingüística, algo que Johannes ten traballado en diferentes traballos del, non? Pero o neofalante parece que ten que ser un elemento chamado a desempeñar un papel clave, como de feito xa o leva facendo na historia social da lingua galega. O papel das clases medias urbanas e das cidades neste proceso é absolutamente fundamental, e por suposto tamén a participación das elites económicas e sociais, pero a participación deste tipo de elites sociais e económicas non só por unha cuestión meramente conxuntural, é dicir, non só para arrimalas para ter éxito no proceso, creo que segue sendo unha tarefa pendente do galeguismo a integración dentro do proxecto galeguista destas elites sociais e económicas que aínda hoxe seguen estando a maior parte delas fora do proceso de construción de Galicia como que queiramos, como nación, como algo diferenciado, en fin, cada quen que lle poña o seu apelido, ¿no? Bueno, estou sendo un pouco, xa o notades, evidentemente, un pouco esquemático, ¿eh? Como se pode implementar e como se pode xestionar isto? Eu, en primeiro lugar, quero chamar a atención sobre a necesidade de que fagamos o noso propio percorrido. Algo que tamén saiu estes días, algo que tamén saiu no día de onte. Non podemos, eu creo que xa agora vese cada vez máis claro, sen ningún tipo de dúbida, de que o noso percorrido non pode ser o percorrido dos catalanes, non pode ser o percorrido dos vascos, tampouco pode ser o percorrido de Quebec. Necesitamos implementar o noso modelo, o noso camiño, evidentemente integrando elementos de diferentes lugares, pero sobre todo tendo moi claro cal é a nosa realidade, que non é a destes tres sitios que acabo de mencionar agora, non? Un segundo aspecto é que o poder político e o poder institucional non ten a única chave deste proceso. Por lo tanto, temos que ser capaces de deseñar dinámicas e procesos onde a sociedade, os grupos, pero tamén os individuos, un por un, xoguen o seu papel e saiban que teñen que xogar un papel neste proceso de recuperación da lingua galega. E xa para rematar, dentro deste tamén deste de que deste como da planificación lingüística e da política lingüística, creo que, a diferenza do que comentaban algunhas das relatoras de onte, eu creo que debemos intentar deseñar unha política lingüística pouco invasiva. Invasiva, eu creo que evidentemente non é un bo termo, habrá que buscar outro, pero en todo caso a idea é que sexa unha política lingüística con poucas obrigacións, con moi poucas obrigacións. Agora, que as poucas que haxa estean moi claras e que sexan claramente cumpridas por parte de toda a poboación ou por parte dos destinatarios desas obrigacións. É dicir, poucas, moi claras e cumpridas por todo o mundo. O lado disto dunha política lingüística pouco invasiva, pouco obrigativa, eu aposto pola planificación lingüística. Aquí nunca se fixo planificación lingüística durante os gobernos anteriores, e creo que a planificación lingüística ten que ser a base sobre a que pivote todo o proceso de recuperación da lingua galega. Isto creo que xa o temos máis ou menos claro, pero por si acaso, non? Agora ben, a ser posible unha planificación lingüística creativa, orixinal, que centre a súa atención na dinamización sociolingüística, sen esquecer a outra parte importante de calquera proceso recuperador, que sería ese establecemento, ese mantemento das vinculacións afectivas e emocionais coa lingua galega. É dicir, esa vinculación debe seguir existindo. O proceso de política lingüística favorable ao galego non pode ser un proceso frío, non pode ser un proceso funcional onde simplemente vexamos que o galego se nos obriga, que se nos impón. Non, é dicir, temos que seguir establecendo, axudando a establecer eses vínculos emotivos e expresivos coa lingua galega. Ben, remato aquí.
remato aquí. Grazas por... Espero, por suposto, que os retrucantes a súa intervención, os seus comentarios e as súas críticas, e, por suposto, que a disposición de todos vós e de todas vós para calquera tipo de observación e de comentario que queirades facer. Moitas grazas. Ben, bueno, creo que temos que agradecer a túa concisión na exposición, seguro que dá para debate, porque canto menos eu vin algunha cousa polémica por aí. Enseguida daremos presentación aos retrucantes, non sen antes avisarvos que a próxima intervención, a intervención de dona Loredán, será en inglés. Como vedes, están dispostas cabinas de traducción para quen quera dispor dun equipo, pode recollelo abaixo presentando calquer tipo de acreditación con unha fotografía. Sen máis dilación, damos paso aos retrucantes. Vouvos presentar, si podes vir aquí. Bueno, penso que os dous tamén son coñecidos, é o que ocorre cando se traballa nun ámbito científico tan delimitado, ¿no?, como da sociolingüística galega. En primeiro lugar temos a Gabriel Rei do Valo. Eu penso que os dous son un exemplo desto que eu personalmente considero algo moi positivo, que vemos cada vez unha presencia maior no ámbito académico internacional dos estudos galegos en xeral, ata o punto de que cuantitativamente xa empeza a ser chamativo que fronte, bueno, pois a crise un pouco de alumnado que entendo polo que me van contando se está producindo nas universidades galegas, vemos por outra parte que as persoas que fan cursos de galego no estranxeiro e que fan investigación sobre o galego no estranxeiro, bueno, pois é unha cuestión que cada vez ten máis presencia. Exemplo disto son os dous profesores que temos hoxe aquí, que son profesores de dúas universidades de fora de Galicia: Gabriel Rei do Val, profesor doutor en filoloxía e profesor de sociolingüística na Universidade de Wisconsin. Tuvo experiencia anteriormente como docente tamén nas universidades de Oxford e Birmingham. Eu destacaría que un destes sociolingüistas que estuveron no seminario de sociolingüística na primeira etapa, que eu penso que deu un grupo de investigadores moi bons, temos a Gabriel e temos tamén a Fernando aquí como exemplo deso, Fernando Ramallo. Entre as súas publicacións eu destacaría probablemente a última, ademais das súas colaboracións no mapa sociolingüístico, que é o libro titulado A Lingua Galega na Cidade no século XX. Pola outra banda temos o profesor Johannes Kabatek, que é catedrático no Departamento de Románicas da Universidade de Tubinga. Tamén está na posesión da Cátedra de Galego, non? que hai naquela universidade. É un investigador prolixo. Eu destacaría, ademais dos seus intereses en sociolingüística galega, tamén en política lingüística, por suposto, en filoloxía. Por destacar tamén unha obra, se me permite, do seu amplo currículum, destacaría os falantes como lingüistas. E nada máis. Faremos unha intervención, se vos parece, en torno a 10-12 minutos de cada un. Sei que é difícil, falaremos de 15, unha cousa así ao principio, pero bueno, entre que empezamos un pouco máis tarde, daremos aviso se vos estedes. Sin máis. Vale, moitas grazas. Bueno, como logo predicar tamén o dinamismo, entonces teño que adaptarme a esa nova perspectiva temporal, porque se falara de 15-20 minutos, agora son 12, bueno, imos ver. Bueno, entonces vou rápido. En primeiro lugar, quería agradecer a invitación, a posibilidad de estar aquí, gracias a Ocán Casaresberg e a Quique Monteagudo, os organizadores deste coloquio.
aforrome agora o lubor do Consello da Cultura, pero bueno, habería que dicir moito sobre ese traballo que fixo o Consello da Cultura neses 25 anos, e simplemente quero dicir nola boa, parabéns, felicidades por ese aniversario, e espero que siga así coas actividades no futuro. Non teño PowerPoint ni nada disso, teño unha tarefa moi cómoda, podo criticar os demais ou comentar o anterior, neste caso sobre todo Lobor, porque o traballo que nos expuxo Anxo Lorenzo e a versión escrita aínda ten moitos máis datos e moita máis información, destaca pola súa capacidade de síntese, pero non só a capacidade de síntese, que xa é un valor de seu, senón tamén por algunhas ideas orixinais que creo que cabería destacar. E hai, ademais, unha perspectiva pragmática e realista e ao mesmo tempo comprometida. E creo que é case unha especie de programa tamén de actuación, sobre todo na súa última parte. Só quero engadir algúns aspectos sobre os tres aspectos. El falou de 4, pero o reduzo a 3, sobre a análise da situación inicial, sobre o desenvolvemento, os puntos 2 e 3, e sobre o modelo proposto de plurilingüismo. No fondo non vou engadir moito, senón reflexionar sobre algúns puntos. A mensaxe, pareceme moi clara, a mensaxe do artigo de Anxo, ademais é unha clara idea a onde quere chegar. Pareceme que é un artigo cunha visión clara que nalgún que outro parágrafo ten elementos que parecen contradicir ese objetivo. E creo que eses momentos teñen que ver coa presenza de discursos, que todos estamos envoltos en discursos, en diferentes discursos, e creo que nalgún momento hai pasaxes que parecen casi ir en contra do que é a idea xeral. Pero bueno, podería precisarlo en algunhas pasaxes, pero no fondo creo que é unha mensaxe ben clara. Sobre a situación inicial, Anxo falou da falsa idea de que só houbera que quitar a barreira dos impedimentos e que despois todo iría ben, ou seja, no inicio da normalización, e que os problemas quitaríanse simplemente de seu. Eu creo que esa é unha observación moi importante, unha observación que tamén fai fincapé no feito de que os problemas do galego non viñan só de fora, senón que os levaban dentro os propios galegos, e que entonces non era simplemente o franquismo que impedía a liberdade do galego, senón tamén que xa os propios galegos tiñan asumidos o mellor o franquismo, o mellor alguna ideoloxía franquista, o mellor sexa o que sexa, pero levábano dentro. Entón, é unha observación moi importante. Tanto nos aspectos externos como nos aspectos internos non existía un modelo de normalidade do galego, pero tampouco existía o modelo do galego por normalizar, ou seja, a lingua mesma. Iso é un feito moi importante. Os modelos lingüísticos para os novos ámbitos non existían. Esa elaboración, aquí non houbo Pompeu Fabra, non houbo un modelo de escrita culta, por exemplo, de lingua estándar, pero pensouse que adoptando os discursos catalanes, esa é unha crítica fundamental, porque no fondo foi a adopción dos discursos normalización catalanes que produciu aquí unha falsa idea de que simplemente era o a barreira do franquismo, quitamos a barreira esa e xa todo funciona. Non foi así, creo que é moi importante esa observación. En xeral, esa crítica aos discursos transversais, a adopción de todas as medidas políticas, sobre todo de que Cataluña é o foco innovador máis evidente, entonces aquí adoptáronse moitas veces eses discursos, tamén ata a actualidade, e creo que é moi importante chegar a unha análise propia e unha política lingüística propia na situación galega. Críticase a situación negativa, falando da falta de estudios, pero unha crítica, non crítica, pero unha observación de onde
sabe de onde se sabe o contrario, ou seja, de onde se sabe, cales son os datos que nos deixan agora afirmar que a situación foi moito máis negativa, porque iso tamén é unha observación. Ou seja, a cuestión é como podemos estudiar iso, como podemos reconstruir realmente cal foi a situación. Eso sería máis ben unha tarefa para a sociolingüística histórica, a reconstrucción diso. Creo que nese aspecto é moi importante sinalar sempre ese estudo de Aí estarán e de la Cueva dos anos 70, un dos primeiros estudios de socioloxía da linguaxe que sí distinguía entre dominios, entre distintas situacións. É un estudio precursor que nos dá unha idea un pouco da situación dos anos 70 e tamén hai unha idea das posturas dos entrevistados naquele estudio, que era en canto ás actitudes moi positivo. Hai un problema xeral dos discursos, porque agora dis non foi tan positiva a situación. Creo que ás veces temos o problema de que estamos envoltos nunha discusión na que quedamos na que proponemos tamén modelos e análises, e despois é moi difícil relacionálos coas realidades. Eso é un dos problemas máis fundamentais da análise sociolingüística, ou seja, a autoanálise dos propios discursos dos sociolingüistas. Paso ao segundo punto da análise dos 78 ata a actualidade. Critícase a planificación e a política lingüística pouco intensa e a inexistencia, é un tópico tamén deses discursos, a inexistencia dunha política lingüística. Eu creo que iso simplemente non é verdade. Ou seja, aí houve unha política lingüística en Galicia, e ben evidente, e unha planificación lingüística tamén. Pódese criticar claramente, pero se miramos un pouco o continuo que hai entre inexistencia e política extrema, claro, outra vez é un pouco a idea tamén que nos ven de Cataluña, que non é suficiente, que non é o que faz. Pero dentro das circunstancias creo que algo houve, e houve bastantes medidas e bastantes cosas que se fixeron. Eso non impide criticarlo e proponer cousas máis contundentes. Despois, critícase a ausencia dos plans como instrumento. Eu criticaría tamén o instrumento do plan como instrumento, porque o plan pareceme un fenómeno discursivo, pero moi bastante inexistente na súa realidade, porque o plan realmente tal como foi pensado no inicio abandonouse. Habería que volver a un plan de normalización con grupos de expertos e con toda a idea inicial o mellor, pero eso é un tema para o futuro. Hai algunhas ideas importantísimas, pareceme moi importante a distinción entre actitudes implícitas e explícitas, porque aquí hai unha chea de estudos de actitudes dos anos 80 e 90, o mapa, entre outros, pero moitos estudos que teñen moitos datos sobre actitudes explícitas, que son importantes, pero despois hai menos estudos sobre o que Anxo chama actitudes implícitas, e tamén sobre a propia actuación, ou seja, o que se fai, o que fan os falantes realmente, porque moitas veces expresan actitudes positivas, dan a volta e falen en castelán. A crítica implícita no texto non menciona directamente o concepto de Ausbau. Aquí a ideoloxía do Ausbau, ou seja, a elaboración lingüística levou a que se mirara a teleoloxía esa do sistema de Heinz Kloss, que se miraran sobre todo os puntos máis altos desa elaboración, na avangarda dos textos, ou seja, o manual de bioquímica en galego, eso salva a lingua, pero o problema é que ese manual é moi fácil de facer con cartos, por exemplo, pero o manual de bioquímica non salva absolutamente nada, nin resolve os problemas do galego. Fixouse moita a chamada política lingüística, en ese sentido, unha planificación fracasada, pero fixouse moito en aspectos de Ausbau e non tanto na base, porque a base dábase por sentada. Eso que ti dís, que se pensa, bueno, o galego xa está, pero non está nos ámbitos cultos, entón hai que facer algo ali, pero no mesmo tempo perdía falantes. Eso é interesante. En Alemania estamos falando de Ausbau agora, de Umbau e de Rückbau, falando do alemán. O sea, o alemán está perdendo terreo, claramente, fronte ao inglés, pero claramente. E a cuestión é como agora asegurar outros ámbitos onde o alemán ainda ten a súa forza e ten algúns ámbitos ainda. Nalguna pasaxe falase de sectores e grupos galegófonos, sectores e grupos castelanófonos. Sabemos que estes sectores se foron consolidando nos últimos anos. Hai precisamente separación de grupos, esa é unha das observacións máis recentes na sociolingüística galega, pero prácticamente todos os sectores son sectores de continuos internos,
xa que non son sectores un e outro, senón que moitos falantes levan dentro de sí unha parte de galegófono, outra parte de castelanófono, e iso é precisamente o que despois pode desembocar no modelo plurilingüismo, porque casi é o único modelo que ten en conta esa realidade. Xa vou ao terceiro punto, intento non extenderme demasiado. A proposta do plurilingüismo ainda non queda moi claramente definida, porque quedan moitas cuestións abertas, pero creo que está sobre a mesa e pareceme moi interesante a idea da aceptación do castelán, a conciencia do fracaso da loita en contra do castelán, ou seja, que simplemente sería prácticamente unha batalla perdida dicir que fora castelán o monolingüismo en galego ou o monolingüismo en galego portugués ou en portugués. Aquí temos precisamente ese fenómeno que ás veces os discursos de algúns grupos, o mesmo observo iso en min tamén, que ás veces inventamos sobre a mesa cousas que nos soan moi, moi boas. Eu viaxando por Brasil e por Portugal tamén penso que isto sería a solución, pero despois falando co paisano vemos que iso non funciona, polo menos non tan rapidamente, que habería que desenvolver estrategias para facer algo como unha lusificación de Galicia, pero non se pode facer así como decisión simple. Ben, fai falta un consenso social e o mellor fai falta discutir tamén sobre un certo momento, unha certa cuestión de repartición dos papéis das linguas. Eso é moi tabú volver a falar de diglosia e promocionar a diglosia, pero unha pluriglosia ten que estar organizada de alguna forma, senón tamén ten os seus problemas. A confrontación, xa dixen, non leva a nada. Xa vexo, sí, xa estou rematando, non fai falta que apuntes. Pareceme que o plurilingüismo debería pasar a outro tipo de promoción, non a promoción de fora tipo fala e en galego. Isto foi importante no seu momento, pero agora habría que chegar ti falabas tamén da promoción deste dentro, algo así, ou chegar máis os usos reais. A cuestión é como poder facer iso. Habría que apuntar os puntos fortes do galego, que tamén é a lingua falada, e habría que promocionar unha pluralidade na que o fin, por exemplo, a finalidade da educación é saber falar ben e escribir ben en galego e en castelán, porque eso non se di, evidentemente é un dos objetivos da educación, saber falar ben e escribir ben en castelán, pero para evitar ese problema de que hai demasiado galego, isto vai facer dano ao castelán, non. Eu diría as tres linguas, galego, castelán, inglés e, por que non, portugués. E iso habría que realmente dicir que somos unha vanguarda no mundo globalizado, é unha comunidade máis forte que as comunidades monolingües pobres que únicamente teñen unha lingua. Se xa aquí habería unha sociedade plural, plurilingüe, con máis posibilidades. O caracterizada, unha sociedade caracterizada polo dinamismo, e o mellor habería que promocionar a vergonza de só saber castelán en Galicia. Agora a vergonza moitas veces é o galego falante que non sabe castelán, pero a vergonza hoxe en día todo o mundo sabe castelán, a vergonza é máis ben non saber galego. Ben, entonces eu diría que habría que promocionar unha lingua viva, unha lingua con fantasía, unha lingua xoven e bella ao mesmo tempo, unha lingua que saia de dentro, unha lingua non marcada de cara dentro, pero marcada de cara fora, unha lingua que os falantes queiran falar, unha lingua que os falantes non queiran falar por necesidades ou por imposibilidade de falar outra, senón por vontade de falala, unha lingua tamén de festas na lingua e da lingua, pero non só de festas, senón tamén da vida de todos os días, unha lingua digna e con identidade, e se despois há un manual de bioquímica en galego, tanto me ten. Xa, iso xa é outra cuestión. Remato con puntos fortes. Por exemplo, encanta realmente en Galicia certos elementos da cultura, como os contacontos e outros elementos da cultura, pero bueno, esos son só elementos no que a lingua demostra a súa forza, e hai a forza e a actualidade. O remate
fai falta unha acción contundente, contundente e clara, tamén contra a falsidade, a hipocrisía, e fai falta tamén unha planificación interna. Creo que un dos puntos máis frousos do galego é o seu, a súa perda de identidade interna da lingua. Se xa fai falta unha crítica lingüística asumida polos falantes, hai que falar, hai que querer falar galego, ou seja, hai que promocionar que os galegos queiran falar ben, porque hai moito, moita presenza de galego totalmente castelanizado, galego híbrido, galego sen identidade, e salvar ese galego que se fala, por exemplo, moito nos ámbitos da vida política, por exemplo, política pública, creo que o motivo de salvar ese galego é un motivo perdido, porque ese galego non vai marcar a longo prazo a identidade do galego. A lingua ten unha dignidade, e eso creo que un dos maiores problemas é a dignidade tamén interna da lingua, o sea, a súa integridade fronte a outra lingua. Cuestións abertas, hai moitas, fundamental, pareceme, para o debate, como organizar con entusiasmo e compromiso pola lingua o plurilingüismo. Nada máis, grazas. Moi ben, pois tocame intervir no último lugar. Neses casos, a maior parte das cousas xa foron ditas. Quedando algunhas cousiñas soltas, se cadra, a parte das visións persoais. Pero quixera empezar novamente pois agradecendo aos organizadores deste evento terme convidado aquí, agradecer tamén á institución que nos acolle, o Consello da Cultura Galega, o seu esforzo, o seu compromiso coa lingua de Galicia, compromiso que, como todos sabemos, é ben antigo, non? É un prazer estar neste foro onde temos a ocasión, creo que os galegos, de poder reflexionar e poder formular debates, ideas que non temos ocasión de presentar noutros lugares, non? E creo que este é o lugar para formularnos se o que estamos facendo está ben, ser capaces de ter unha xa autocrítica, logo falarei da cuestión autocrítica, e ofrecer alternativas. Se non o facemos aquí, se non somos capaces de ir máis alo do políticamente correcto nun simposio como este organizado polo Consello da Cultura Galega, creo que non o debemos facer noutro lugar, ou non hai outro lugar, non hai outro lugar mellor, polo menos. Pero bueno, sen máis felicitacións e contextualizacións, pois eu tamén quero sumarme aos parabéns para Anxo Lorenzo polo seu relatorio, que creo que condensa os aspectos fundamentais da análise, ou polo menos deste tipo de análise sociolingüística que estamos facendo aquí. Eu concordo coa práctica totalidade das súas análises e avaliacións, coa finura dos seus argumentos e coa profusión que non se observa na exposición oral, se cadra, pero que no texto escrito si se observa, de datos e de materiais que presenta el, non? Ben, despois destas consideracións, dado que Johannes me deixou algunhas cousas xa tocadas, pois vou centrarme naquelas que se cadra son un pouco máis específicas da miña visión persoal e, por suposto, completamente discutible sobre algunhas destas cuestións, non? Eu quixera retomar a pregunta que se formulou ou que lle formularon a Anxo nun comezo, esa pregunta de cabe aínda unha interpretación orixinal da situación sociolingüística de Galicia. Creo que a mesma formulación é xa reveladora da dúbida e das posibles respostas que iso presenta, non? Ese adverbio aínda que se inclúe na pregunta, pois compre preguntarse se no 2008, tras 40 anos de andaina da sociolingüística galega, pois aínda se pode ser orixinal, non? Se formulásemos esa pregunta nos anos 90, seguramente todos ou a maior parte dos que estamos aquí responderíamos afirmativamente. Sí, é posible unha interpretación orixinal, pero probablemente despois de aparecer o mapa sociolingüístico do 90,
a nova versión que está ainda en curso, e todos os traballos, tanto cuantitativos como cualitativos, que apareceron nos últimos anos, pois cada vez é máis difícil ser orixinais. Entón, a formulación de é posible ainda ser orixinais parece máis que pertinente. Eu creo que no que se refire á descripción dos datos macrosociolingüísticos empíricos, Anxo no seu texto desenvolve esta cuestión un pouco máis, non hai moita marxe de manobra, non? Máis aló das variacións que se van producindo nos niveis de coñecemento, de usos e de actitudes lingüísticas, pois do novo fenómeno da inmigración, e aquí sí que sería un novo debate no que teremos que empezar a entrar pronto, porque xa non temos menos do 1% de inmigración en Galicia, senón que en algunhas cidades estamos por riba do 5%. Polo tanto, esta é unha nova cuestión que en Cataluña está xa moi avanzada polas diferencias demográficas, pero que en Galicia temos que afrontar. Xa non se trata só de galego e castelán, o portugués é tamén relevante a outro nivel, un dos grupos migratorios máis importantes, e hai novas consideracións que facer aquí, non? Ben, entón, as diferenzas máis importantes efectivamente teñen que ver cos aumentos do monolingüismo en galego e en castelán, o esperable incremento da competencia lectora escrita, a matización da mellora das actitudes lingüísticas, os dous tipos de actitudes aos que se refería Johannes agora tamén, a potencia e a robustez das ferramentas, creo que evita máis traballos máis alá nesta liña, non? Pero, bueno, quixera volver á propia concepción do MSG e o feito, o mapa sociolingüístico, o feito de que se realizou baixo os auspicios e o poder do Partido Popular. Nunha época na que esta investigación probablemente serviu para o contrario, ou alo menos algo moi distinto do que en principio algúns vaticinaban. Non era infrecuente, a comezos dos 90, escoitar a opinión de que o mapa sociolingüístico que preparaba a Real Academia Galega pretendía dar soporte científico á visión bilingüista proposta e sustentada daquela pola Xunta de Galicia. A Academia, pensaban algúns, como instrumento do poder popular só daría argumentos de carácter técnico ao goberno para seguir coa súa política de bilingüismo armónico, ese termo que, como vemos, volve a aparecer. E aquí incluiría un sector, bueno, isto é unha consideración posterior, pero nesta visión do bilingüismo armónico eu creo que non se circunscribe ao Partido Popular, e creo que unha parte do Partido Socialista se encontra nesta mesma visión, e aquí eu non sei se a maior Anxo non concorda comigo, non? Pero eu creo que isto non se trata únicamente no caso do Partido Socialista do período vazquista, senón que hai unha corrente interna forte no Partido Socialista que está moi próxima aos posicionamentos, senón ao mesmo posicionamento do Partido Popular. Ben, naturalmente, feita esta pequena digresión, a realidade encargouse de quitarle a razón àqueles malos agoreiros, àqueles malos agoreiros que falaban de como a Academia ia confirmar o bilingüismo, non? E unha vez publicado o mapa, non foi extraño ver nos titulares da prensa galega de tendencia nacionalista titulares como "esta pode ser a xeración que perda o galego", mentre os medios oficiais en boa medida calaban. As investigacións posteriores ratificaron de forma sustancial a imaxe social da lingua galega trazada polo MSG do 92-96, e en termos discursivos serviron sobre todo para acentuar o dramatismo de algunhas análises. O seu impacto viose tamén algo ensombrecido pola recente ausencia de interese por facer culpable da situación ao PP, desa situación tan terrible, tras a chegada ao poder do goberno bipartito PSOE-BNG do ano 2005. Canto máis tempo pasa, menos poden arguir socialistas e nacionalistas que a culpa da situación é do goberno anterior, e máis poden temer ser culpadas do que durante case tres décadas se tiña acusado aos conservadores.
Ben, se a originalidade da análise proposta non procede de datos empíricos posteriores ao MSK, de onde máis podría vir, onde máis podría procurarse esa originalidade? Eu vexo dúas alternativas principais. Por unha banda, na aplicación á realidade galega de marcos teóricos ata agora non utilizados, e por outra, na incorporación de perspectivas interpretativas e disciplinas académicas diferentes das utilizadas nas últimas décadas. De maneira preliminar, creo que un deses puntos de vista estaría na sociolingüística aplicada. É dicir, na posta en marcha de investigacións que proben a eficacia das medidas planificadoras, que pouco ou nada se teñen ensaiado en Galicia nas últimas décadas. O elo da avaliación, fundamental en planificación lingüística, para ver a eficacia das medidas, segue en boa medida ausente, con frecuencia baixo a excusa de que é economicamente custosa. Porén, nesta altura é casi imprescindible para comprobar se estamos actuando na dirección correcta ou se debemos reenfocar as nosas actuacións, en ese caso, cara onde debemos dirixirnos. Por poñermos exemplos de iniciativas posibles, poderíamos, ademais de investigar a eficacia dunha campaña de dinamización nun concello, universidade ou empresa galega, estudar que frea ou anima un adolescente a falar galego, facendo un seguimento de casos concretos. Outro aspecto importante, ao meu ver, é a reforma do discurso lingüístico e a súa diseminación social, que Anxo tratou na sección 3E do seu relatorio, ao falar das ideoloxías lingüísticas. Creo que esta reforma dos discursos lingüísticos podría contribuir á mellora do tamén referido prestixo social da lingua galega, aínda que por si só non garante tal. Non estou certo de ata que punto iso é posible, e tería que pensar máis devagar cales serían as mellores alternativas. Pero semella evidente para min que debemos desfacer e superar a bipolaridade entre, por unha banda, o discurso do bilingüismo harmónico, máis o rexeitamento, a suposta imposición do galego, e por outra, os patrióticos chamados á normalización do galego. E aquí non me vou a meter con máis a fondo, pero creo que debemos discutir o propio concepto de normalización lingüística. Creo que é un concepto ineficaz na Galicia de hoxe e que ten moi serios problemas teóricos que o fan inviable para a situación galega. Ben, avanzando un pouco máis rápido do esperado, porque o meu moderador me está urxindo, quixera falar tamén das dificultades derivadas dun en relación con isto do nacionalismo galego que segue pivotando arredor da idea de normalización. ¿No? Aquí estamos a suxerir o discurso do multilingüismo como unha posible maneira de seguir camiñando, se cadra tamén como unha maneira de desfacer este círculo vicioso. Pero en que consiste exactamente o multi ou plurilingüismo? De que maneira podría ser útil para construir un discurso sociolingüístico eficaz? Johannes avanzaba algunhas posibilidades na súa intervención de agora, ¿no? Porque moitas veces trátase dun discurso de eso que chamamos en inglés trendy, ¿no? Así moi en boga, pero que non sabemos exactamente que é multilingüismo, que é plurilingüismo, ¿no? Unha pregunta importante neste debate sería: que Galicia queremos lingüísticamente para o futuro? Procuramos simplemente garantir competencia oral e escrita en galego, ou queremos tamén que o idioma que se escoite maioritariamente no país, tanto nos dominios públicos como nos privados, sexa o galego? Ou é simplemente deixar que cada quen se exprese na súa lingua? Neste caso, deixar que cada un se exprese na súa lingua, que significa expresarse na lingua que un queira? Trátase acaso dunha decisión e vontade puramente individual? Podemos imaginar e aceptar unha Galicia sen a lingua galega? Ningúna destas preguntas é retórica, mas con frecuencia non nos atrevemos a formularlas e moito menos respondelas. Según os acordos mínimos, semella difícil afrontar unha planificación lingüística cunhas razoables garantías de éxito. Imagino que os presentes estaremos medianamente de acordo en que queremos que o galego siga sendo o vehículo de comunicación habitual, elemento cohesionador da sociedade, sen por iso impedir ou ignorar a existencia de outras linguas. Un problema neste sentido é a concepción por parte de algúns sociolingüistas de que en Galicia non existen linguas como elementos discretos, en particular o galego, senón simplemente un continuo lingüístico entre o galego e o castelán, no que a promoción do galego é un proceso ideolóxico sen base empírica, unha estrategia baseada no solipsismo deconstructivista, no que curiosamente se pon en dúbida só a existencia do galego, mas non a do castelán ou de outras linguas.
Naturalmente, desde este punto de vista, resulta moi difícil, por non dicir imposible, calquera proceso de planificación lingüística. Coido que este deconstructivismo nihilista, que eu chamo nihilista, que é moi común para min, traballando agora no contexto norteamericano, sobre todo en certos sectores supostamente progresistas, debe ser analizado desde unha perspectiva pragmática, considerando a súa viabilidade en contextos de planificación lingüística, os que o galego lle está ofrecendo un exemplo excelente, ¿no? Outra cuestión que suxería Anxo e que me parece moi pertinente é se a dinamización do galego puido ser diferente e máis eficaz a partir da chegada da democracia. Concordo con ele en que a situación actitudinal existente naquela época era demasiado desfavorable para conseguir milagres, non? Os posicionamentos maximalistas realizados desde os sectores máis radicais do nacionalismo galego que rexeitaban o bilingüismo como unha realidade e como unha forma tamén de avanzar na recuperación social do galego, tense falado desta cuestión tamén recentemente, sen dúbida prexudicaron o desbloqueo dos prexuizos lingüísticos e ibaron o avance da presencia social do galego, en particular no sistema educativo. A palabra bilingüismo ten sido, e creo que segue sendo en boa medida, un tabú en Galicia, é símbolo de febleza ou mesmo deslealdade cara ao galego. E perderonse probablemente dúas décadas nesta dinámica que quizáis latexa algún, ainda detrás de algúns posicionamentos na actualidade. Ben, vou pasar por riba a cuestión do ensino de ou en galego, porque me urxen por aquí a isto, e quixera centrarme en dous aspectos da psicoloxía, de psicoloxía social que están a frear o avance e o progreso social da lingua galega. Se ven a situación, como comentou Anxo, non é hoxe tan grave como no comezo do período democrático, existen aínda diversos factores contrarios, entre os que eu quixera ofrecer, presentar aquí hoxe, dous elementos simbólicos de carácter psicolóxico presentes na sociedade galega. O que eu chamo o crítico interno e o saboteador. Ben, estes dous conceptos que teñen unha existencia longamente documentada na psicoloxía do individuo e na psicoterapia, hai diferentes autores que tratan esta cuestión, pois creo que merece ser considerada aquí. O crítico interno, o que en inglés chaman inner critic, é ese alter ego destructivo que sistemáticamente practica unha crítica continua, por veces feroz, sobre si mesmo, non ten compaixón polas dificultades propias e, pase o que pase, sempre dirixe a súa enerxía a culparse a sí mesmo das dificultades, xustificándoas e desbotando a posibilidade de superalas. O saboteador, que é un termo tomado, evidentemente, adaptado a partir do inglés, que o toma do francés, saboteur, é unha dimensión complementaria, en certo sentido, da anterior. Outro alter ego que impide cambios xa en marcha ou inminentes e serve como freo claro ás esperanzas de cambio ou os cambios que xa, de facto, se están producindo. A partir destes dous conceptos, pensados en principio para o individuo, propoño eu realizar unha extensión ao ámbito social. Ainda que as extensións son sempre perigosas, pensemos na extensión do concepto de diglosia que tanto debate creou, pero creo que poden sernos útiles para analizar de outro xeito e con máis eficacia ese sentimento tradicionalmente coñecido entre nós como autoodio. Ese concepto que eu creo que tamén necesita unha profunda revisión e así poder contribuir á reflexión sobre algúns procesos e fenómenos sociais que están acontecendo na Galicia de hoxe. A crítica interna nunca é mala en sí mesma, cando se concibe como unha autocrítica que busca liberar as accións dos posibles excesos do ego, sexa individual ou social. Mas cando se practica de forma sistemática e sen mesura, converte ese san crítico interno en un destructivo criticón, chamaríamos nós, que nada positivo ve nas accións propias e sempre está orientando a análise en termos negativos. Esa figura, en parte simbólica, en parte real, ás veces visible, ás veces agochada, está presente non só en cada individuo, senón tamén en todo o corpo social, e a sociedade galega non é unha excepción. As súas manifestacións son diversas, mas eu destacaría unha, o sentimento de inferioridade e de incapacidade para o cambio. A inferioridade séntese de maneiras diversas. Por unha banda, frente a sociedades maioritarias, principais, mainstream, que dirían en inglés. No caso galego, esas sociedades maioritarias son a española e a portuguesa.
e por outra, sociedades de estatus homologable que se perciben como superiores ou máis capacitadas para o cambio. En este sentido, a referencia principal é a sociedade catalana, pero tamén a vasca e mesmo outras culturas minorizadas que atendan na maior parte dos casos unha lingua en situación de máis minorización ou minorización máis intensa se perciben como máis sólidas e exitosas. Outra dimensión deste fenómeno, sen dúbida conectada co anterior, é a incapacidade para o cambio a que xa me referín. Ben, o crítico interno sociolingüístico galego pode tomar formas moi diversas e adoptar justificacións variadas, que van desde preparar informes dramáticos sobre a lingua galega ata vaticinar, como decía antes, que esta pode ser a xeración que perda, na que se perda o galego. Creo que polo menos os aquí presentes poderedes saberedes recoñecer os exemplos que acabo de suxerir, tomados de diferentes sociolingüistas. Aínda que o efecto do noso crítico interno, o noso inner critic, é moi forte, cando este se neutraliza o reforzamento da autoestima social galega, produce resultados inesperados. E pensemos aquí nunha campaña para todos coñecidos, para todos coñecida, como é Vivamos como galegos, de aínda hai poucos meses, da empresa Gavis, ou pensemos no éxito comercial de R ou en tantos outros, non? Creo que en vender en galego falábamos de toda esta cuestión, non? Outro elemento do que eu quería falar, e estou resumindo apresuradamente, é a figura do saboteador. Ese elemento da nosa sociedade que, de xeito consciente ou semiconsciente, tenta impedir que certos cambios cheguen a producirse, por temor á aparición dunha sociedade diferente, máis incerta e menos controlable. Nestes termos deben entenderse os intentos desde determinados sectores da sociedade galega de impedir o avance que avance o proceso de difusión social do galego. Naturalmente, a actuación destes grupos sociais está motivada, desde outra óptica, polos intereses e estrategias políticas dun nacionalismo español que non quere ver minguado o seu poder, dominación e capacidade de influencia en Galicia. Mas os executores desas políticas forman parte, na maior parte dos casos, do tecido social galego. Estou me a referir naturalmente a grupos de presión como xa desaparecida, creo, o case Agli, Tan Gallego como el Gallego, Galicia Bilingüe, creo que son as principais, non? Todas elas representan o que eu chamaría Comité de Sabotaxe da Regaleguización. Forman parte da nosa estrutura social e son resultado das miserias e derrotas que pixaron o noso desenvolvemento colectivo. Así, opónense aos cambios para recuperar a dignidade social do galego dos que eles mesmos son resultado como grupo. E canto máis clara e decidida é esa vontade de cambio e recuperación da dignidade sociolingüística, con máis forza se expresan e actúan os saboteadores, que condensan, axitan e lanzan como arma arroxadiza a súa resistencia á regalización, utilizando como maquillaxe discursiva tópicos que apelen a alguna parte do crítico interno, que dicía eu, dos galegos, que con frecuencia lle serve de coartada, legitimación e escudo. E se ese crítico interno colectivo galego non estivese tan desenvolvido pola falta de autoestima colectiva, a sabotaxe non sería exitosa, simplemente, xa que non enraizaría no tecido social. Ante esa realidade, o principal recurso é visibilizar as inconsecuencias e injustiza das prácticas saboteadoras, sen nunca negar o dereito a discrepar ou a diversidade cultural e lingüística de Galicia. Mas iso nunca debería impedir a firmeza na procura da recuperación social do galego, nin a posta en práctica de accións que conduzan cara a tal fin. A sabotaxe nunca pode ser contestada coa parálise ou renuncia a obxectivos lexítimos, senón cunha acción firme e serena na procura dos cambios sociais que sexan xustos e necesarios. Moitas grazas. Ben, quero pedirlle disculpas aos retrucantes polo pouco tempo, pero, bueno, ten que ver principalmente con que nos retrasamos 10-15 minutos en empezar. Bueno, eu penso que sen máis,
Daríamos paso ás intervencións do público. Hai unha palabra que pedir. Sí, pues... Mira, Joaquín, espero perdón. Antes de nada, sí. Quería agradecerles aos retrucantes os comentarios que acaban de facer, que acabades de facer, e sobre todo polo pouco tempo que vos dei para facelo, e constame polo que falamos estes días que lestes o traballo e que tivestes ocasión de efectivamente de verlo. Así que, gracias. Ben, pois, adiante. Eu penso que as saídas do conflito lingüístico son moito máis complexas de a dicotomía maniquea clásica de sustituición ou normalización lingüística. É verdade que a longo prazo, efectivamente, o galego será sustituído pelo español ou definitivamente o galego se recupera, se normaliza e entón desaparece o español. Fica o español como unha simple lingua de relación, non? Ben, ora ben, hai máis posibles saídas. Outra saída sería que a situación desembocara na aparición dunha lingua mestiza, dun portuñol, dun crioulo, dun galego español. Esa podía ser outra saída, que desaparecen tanto o galego institucional ou normativo, como se quera chama, que desaparece o español e que se instale unha lingua mestiza, un crioulo, un portuñol, non? Outra saída sería que desapareza o español ou o galego, non aparece esta lingua mestiza e se implante para os optimistas o inglés ou para os pesimistas o chinés como única lingua, non? E tamén podía darse a situación de que siga todo como está, que permanece esta situación na que estamos, permaneza per secula seculorum, non? Sen desaparecer, que se vaya podrecendo a situación. E inclusive pode darse unha situación que sexa unha mistura de todas estas. Se está dando un proceso de imposición do inglés, se está sustituindo o galego, se intenta normalizar o galego, aparece este crioulo, esta lingua mestiza. Eu, polo que me inclino, é a que vai a saída máis probable sexa esta, non? A de que o galego se convirta, que se dê unha situación de diglosia ou de diglosia inversa, na que o galego se convirte nunha lingua ritual litúrxica. Hai consellerías e rótulos por todas as partes, os discursos no parlamentiño votanse en galego, vas, despois a xente, mesmo incluso que usa o galego institucionalmente, está instalada normalmente no español, incluso nacionalistas, non? Entón, o galego se convertiría nunha especie de latín, unha lingua morta, unha lingua litúrxica, e aparecería tamén este crioulo, porque o proceso de estandardización do galego, o proceso españolizador, de estandarización do galego contribúe tamén a que apareza esta lingua mestiza, este crioulo. E eso pode ser que sexa a saída máis probable. E, perdón, e tamén teño unha proposta. A proposta sería, eu son partidario do monolingüismo en galego portugués, nesta diglosia deslocada, que sería auténtica diglosia, o portugués como lingua variedade alta e o galego normal, coloquial, como variedade baixa, e sou tamén partidario do plurilingüismo, do multilingüismo, pero do multilingüismo, plurilingüismo de relación, pero do monolingüismo en galego de instalación en galego-portugués. Ben, moitas gracias. Quen desexa responder a isto? Eu só quería, quizás se me permite facer un pequeno comentario sobre o termo crioulo. Creo que, bueno, evidentemente as posibilidades hai un rango moi, moi grande, e ao mellor ás veces pensamos en que haxa só dúas ou tres, ou que tenemos unha idea demasiado monolítica. Agora, eu non falaría de crioulo, porque o crioulo é lingüísticamente unha cousa totalmente distinta. Un crioulo é cando dúas comunidades, cando se fala unha lingua de terceiros nun territorio onde ninguén é falante materno desa lingua. Aquí trataríase simplemente dun proceso de mestura, de hibridización, ou mellor, de linguas, pero non de criolización. O sea, lingüísticamente son situacións distintas. Pero eso non cambia, o sea, a idea está máis... Sí, sí. Sí, sería metafóricamente. Obrigado, ben, sí. Hai outra palabra pedida aquí na primeira fila, antes de Fernando, me parece. Falaches, Anxo, falaches de que, bueno, non sei se falaches aquí ou se xa olín doutras veces, que en Galicia houbera unha política lingüística de baixa intensidade. Non sei se son esas exactamente as túas palabras. Sen embargo, logo, cando faz
propostas de futuro aplicas a una proposta que sexa pouco invasiva. Non é iso en realidad un pouco incoherente? Incoherente non, é criticable, pero non, incoherente non. Eu non digo que hase, que houvese unha política lingüística de baixa intensidade. Falei de planificación lingüística de baixa intensidade, que non é o mesmo. A planificación lingüística de baixa intensidade sería a característica dunha política lingüística que non utiliza as ferramentas da planificación lingüística para facer política lingüística. É dicir, unha política lingüística sen planificación, con moi escasa planificación. Non sei se queda a cousa clara. É dicir, unha cousa é a política lingüística e outra é a planificación. Podemos facer política lingüística con moita, con pouca ou con prácticamente nada de planificación lingüística. Entón, o que se fixo aquí por parte dese período que eu analizaba de gobernos autonómicos, de goberno da Xunta de Galicia, era unha política lingüística onde a planificación lingüística non existía prácticamente. Escaseaba, non? Raroaba. E con respecto ao tema bueno, iso. Sí, antes de esta palabra está Fernando Raballo. Ben, a mí as vosas intervencións a verdade que me susiren en fin, horas de debate. Realmente isto merecería un monográfico, non? Esta cuestión da situación sociolingüística, dos desafíos cos que a sociolingüística ten que enfrontarse, porque teño a sensación de que estamos nestes momentos en esta cuestión no que Giddens, no seu último libro, fala dunha sociedade bloqueada, non? Estamos realmente, eu creo que estamos bloqueados. No diagnóstico, tal vez, ainda temos moitos datos, temos moitas interpretacións, pero non creo que todos, isto é autocrítica, tamén, sobre todo, reflexionando sobre o que eu reflexionei e sigo reflexionando sobre a situación sociolingüística de Galicia, non sei se atinamos realmente, non? Entón, aquí saíramos un montón de cousas, realmente, que cada unha delas, dos puntos que Johannes tocou, a propia exposición toda de Anxo, tamén coñecía o texto previamente, ainda que non son retrucante, bueno, pues, por amizade en Biomo hai un par de días, as observacións de Gabriele que dan para moitas cousas, non? Entón, non sei se a veces a lingua vai por un lado e os sociolingüistas vamos por outro, non sei se o peor que lle pode pasar a lingua caer nas mans dos sociolingüistas, tal vez, non? Estamos reinventando ou repoñendo conceptos sobre a mesa constantemente para alimentarnos a nos mesmos e para garantir que nos sigan convidando a estas charlas do Consello de Cultura Galega, etc. Pero non sei se somos os máis... Esta exposición, esta sesión da mañá, desta parte da mañá, bloqueoume a mí mesmo tamén, non? Porque non sei se temos que mudar a linguaxe da sociolingüística nos medios, no sistema educativo, na propia investigación que facemos. Unha cousa, en fin, de parálise propio, non? En todo caso, para intentar desbloquearme, gustaríame coñecer a opinión das catro persoas, incluso que están na mesa, non solamente das tres que falaron, senón tamén incluso de Hocken, sobre o presente do galego. O futuro é que eu non atisbo a imaginarme crioulos ou mestizaxes deste estilo, pero sí a ter en conta xa, e non temos que empezar a pensar sobre ese multilingüismo novo. Gabriel facía referencia aos inmigrantes, olvidémonos, xa. Non perdamos 10 anos, nin 5, nin 15, hai que empezar a ter imaginación sociolingüística, imaginación social sobre esta realidade que temos aí. Onte Carme Junyent falaba de 250 ou 30 linguas en Cataluña, aquí non sei cantas habrá, 50 ou 60, pero temos que empezar a pensar no galego neste novo contexto. Cal é para vos, ou na vosa opinión, a situación actual do galego? En fin, preferiría quedarme con esta, digamos, con esta unha resposta a este estilo. Non son capaz de imaginar o futuro nestes momentos a partir das vosas intervencións. Agradezo que pida a súa opinión, pero bueno, creo que como non son intervente desta mesa non teño que facerla, teño ese privilegio. En cualquier caso, os retrucantes e os relatores queren contestar. Sí, bueno, empezo eu, se vos parece, moi rápido, porque hai máis palabras pedidas. O presente do galego, dinamización lingüística a fondo, a tope. Cidades, mocidade, fundamental.
E, segundo, hai que acadar dunha vez por todas un pacto, un consenso político-social para sacar o tema lingüístico de onde acaba de entrar, que é no debate partidario. Dice que sacalo. Bueno, por certo, onde acaba de entrar por parte do Partido Popular, porque por parte do nacionalismo sempre estivo no tema partidario. Dice que sacalo, temos que intentar outra vez que estea fora de o máis longe posible da política partidaria. Pues non sei se son capaz de analizar iso. Eu creo que últimamente en algún traballo defendín a idea de que ninguén coñece a situación sociolingüística actual do galego. Desconfío cada vez máis da xente que di que sabe calé a situación, porque sabemos cales son os problemas de todos os estudos e sabemos que conhecemos o alto dinamismo da situación, sabemos que un día nos parece así, outro día nos parece así. Eso é un problema dos falantes, pero é tamén un problema dos propios lingüistas, o sea, esas visións positivas, negativas, o sea, a situación é moi complexa. Eu diría, ninguén a conhece realmente, pero bueno, eso non nos axuda moito. Vemos unha adaptación do discurso a realidade, que pode ser un pesimismo tamén, ou seja, pode ser que o do plurilingüismo seja simplemente o fracaso de outros modelos, o fin da utopía, de outras utopías, pero creo que é o que hai. É o que hai, o pragmatismo, ver que se pode facer, ver con fantasía que se pode facer agora na actualidade para a política lingüística e para fomentar o galego a onde estea. Pero... bueno, sí, nada máis. Eu comparto a visión de Fernando da sensación de parálise que hai, o que produce a veces tanto este aluvión de información, ¿no? Eu diría simplemente actuar, é dicir, presenza do galego no ensino, bueno, apliquemos de verdade as cousas, ¿no? É dicir, deixémonos de pensar cal é o seguinte paso. Mentre este non este aplicado e plenamente implementado, non ten sentido ir para adiante, non? Nos medios de comunicación, novamente, bueno, pois que haxa unha presenza real nos medios non públicos do galego, na administración, continuar con todas as tarefas pendentes. E que, sí, eu creo que a situación, o desbloqueo viría simplemente camiñando, é dicir, que o que se leva dicindo e que está en todos os plans ou de normalización e outros e en todas as opinións e traballo nos últimos tempos que se aplique. Eu creo que a sensación de parálise prodúcese porque hai moitas propostas, non? Queremos, sí, non, claro, pode ser, pode non ser, pero realmente non se levan adiante, ou polo menos non se levan completamente adiante, non? Entón, eu creo que simplemente que o que temos agora se poña en práctica. E a partir de aí, creo que empezará un partido novo. Despois, por outra parte, creo que tamén amplía o campo, non? O traballo cos individuos e coas familias. Por exemplo, a mí pareceme unha parte fundamental, non? Neste proceso. Non? Ben, hai varias palabras pedidas. Vou dar a última pregunta ao profesor Bois e rematamos. Sí. Se oye. No, unha... sobre la intervención de Ancho, me parece muy, muy interesante y nos da ideas como catalano hablante que soy. Aprendemos mucho de lo que hacéis y veo que también os interesáis por lo que hacemos en Cataluña. La idea que ha planteado de que se tenía que hacer una política lingüística con pocas obligaciones, pero estas exigidas, que se priorizara. La pregunta clave, entonces, es, ¿me podría dar un ejemplo de qué priorizaríamos ahora, si sea de elegir lo más urgente? Esta sería la pregunta del millón. ¿Cuál sería un ejemplo de política priorizable ahora mismo en la recuperación del gallego? Claro. No me dices escapatoria, es decir, que tengo que contestarla, ¿no? Sí, que no hay. Vamos a ver, yo creo que tenemos un decreto del 50% mínimo, yo creo que esa debía ser una prioridad. Ahora, que se aplique, sí, decir, está, de feito, se está aprobado, non habría que crear nova norma, habría simplemente que aplicarlo, que se aplique con rigor e con seriedade, é simplemente iso. Decir, moitas propostas que hai, por exemplo, unha das persoas que participou falaba de novas posibilidades normativas, bueno, se cadra porque tiraba cara ao seu ámbito de traballo, non? Que é o xurídico. Decir, eu creo que non ten sentido
pensar en moitas normas, en normas de diferente tipo, máis xa hai máis específicas, cantas menos mellor, esa é a miña idea, evidentemente postos a elixir unha, e que neste momento non está en vigor, e que creemos que teria un efecto importante a medio prazo, non agora xa, pero se a medio prazo, sería a cuestión do ensino non universitario. Muy ben, pois rematamos aquí, e recorden que se queren os equipos de traducción, poden recoller os avais. Bueno, yo creo que en el Parlamento, por lo menos, o sea, porque...